Boa tarde a todos. Moitas grazas por vir. Eu son Alejandro Tobar, son o editor e casualmente o tradutor deste libro en concreto, de Anita Bruckner, dos Tardeiros. Comigo está Ramón Nicolás, crítico literario, entre outras moitas cousas. Primeiramente querería agradecer, porque ás veces de feito esquezo agradecer as librerías que nos acollen. En este caso en concreto, coa librería Cartabón, interésame moito facelo, porque Cartabón para nós é esencial. É un deses libreiros que consegue crear un piar de vendas de libros en galego. E de feito Cartabón connosco vende tanto como a metade da provincia, como a provincia de Pontevedra. É dicir, a metade das nosas vendas en Pontevedra, en toda Pontevedra, non somente en Vigo. Hai moito tempo que non facíamos unha presentación aquí, entre outras cousas porque non facemos moitas. Dedicámonos única e exclusivamente ao feito literario, a traballar. Se dedicásemos máis tempo á promoción, teríamos que perder no outro lado. Non é posible porque somos soamente unha estrutura fixa de dúas persoas e despois as traducións que contratamos fora máis ou menos representan o 60%, mentres que hai un 40% que facemos entre estas dúas persoas e máis un terceiro que é Xavier Senín, que, por certo, é o único premio nacional en 2020 de traducción a nivel de Estado do Ministerio de Cultura a traxectoria dun traductor. Eses somos os tres que conformamos Hugging e Munin. Temos agora 116 títulos publicados. Hai dúas coleccións. Estas dúas son da colección principal, as cubertas brancas. Temos unha segunda de cubertas negras, Vólvense os paxaros contra as escopetas. Sacamos na principal 8 libros ao ano e funcionamos cun réxime de a máis de venda nas canles de distribución habituais como as librerías ou as feiras ou, bueno, o Culturgal non imos, pero cousas así. Traballamos cos suscriptores. Temos dende 2011, cando comezamos a finais, a mesma tarifa, sen subas de IPC nin cousas parecidas, segue a ser 116 euros ao ano por 8 libros, a razón de 2 por trimestre. Mais ou menos dentro deste catálogo de 116 libros hai un 70%, algo menos, que están no dominio público, é dicir que o autor, no caso do Estado español, morreu hai máis de 80 anos, non son 70, esa é a directiva europea, e logo hai un 30% que hai que comprar os dereitos. É o caso de Anita Bruckner, por exemplo, non é o caso do Neno Perdido, que perdeu os dereitos hai 3 anos, porque el creo que morreu no 38 ou 38, pois hai 5 anos xa. No caso de Bruckner, dou este dato que sempre o dou porque adoita gustar, pagamos 600 libras por unha tiraxe máxima de 500 exemplares. E veremos se conseguimos esgotar. Dito isto, a Moncho non é a primeira vez que lle pedimos que se achegue e que colabore connosco para presentar un libro. De feito, estivemos a piques de facelo hai 2 anos en plena pandemia cun libro de Isabel Alonso, Morrerei outro día, sobre a Guerra Civil Española, escrito por unha francesa, filla de emigrados valencianos, pero bueno, ela xa para todos os efectos francesa. Non foi posible, pois, por problemas da axenda. Non obstante, o teu fillo, Iago, que hoxe non está porque sei que está en Porto, xa traduciu para nós 2 libros. Un deles, O monstro, de Stephen Crane, outro norteamericano moi interesante, tamén literatura inglesa, claro, e John Ames Mitchell, na colección paralela, O derradeiro americano, unha obra xa un pouco menor, pero vamos, que aí temos os Nicolás tamén en Hugging e Munin. Vouche dar a palabra, vale. Primeiramente vai falar Moncho sobre o libro de Thomas Wolfe, O neno perdido, e despois falarei eu un pouco sobre Anita Bruckner, tratando de non repetir o que xa se dixo na nosa página web. Fixemos un par de entradas de blog con información xeral. Tratarei de non replicala para non facer como estas persoas que poñen as diapositivas atrás e van lendo os textos. Procurarei que non sexa así. Douche a palabra, Moncho. Moi ben. Pois moitas grazas, boa noite. Para min, bueno, un placer vervos, un placer estar de novo aquí en Cartabón, a miña segunda casa, prácticamente, como ben sabedes, os propietarios e máis gorís. Bueno, daquela, dicirvos tamén, previamente a falar deste libro que me corresponde, que realmente estou aquí non só porque a editorial Hugging e Munin é unha editorial que eu admiro desde sempre, senón tamén porque as persoas que traballan nela, fundamentalmente Isabel, que está aquí presente, mais tamén Xavier Senín, a quen lle teño moitísimo aprezo, e Alejandro, pois son persoas que desde esa parte pequena pero substantiva
dentro da cultura galega, que é o mundo da traducción e da traducción literaria, fan un traballo realmente excepcional. Entón, daquela, para min, desde logo, é case unha débeda de carácter moral estar aquí apoiando unha presentación dun libro desta editorial que, por outro lado, son extraordinariamente xenerosos sempre conmigo, enviándome as novidades bimensualmente. Eu xa yo teño dito tamén máis dunha vez, tanto a Isabel como a Alejandro, moitas veces síntome mal porque non son quen de dar saída ás lecturas e á promoción, que realmente tamén a crítica ten parte diso, desas traduccións. Daquela eu estou aquí pois encantado e para min é un verdadeiro placer acompañarvos. Dito isto, respecto deste libro, que dividímonos un pouquiño o traballo, O neno perdido, de Thomas Wolfe, pois comentarvos que, como me ocorre coa maior parte dos libros que chegan a min e que eu podo acceder a eles, desta editorial foi realmente unha sorpresa, unha grata sorpresa. Eu prácticamente do autor non sabía case nada, comentaba antes a Alejandro que dunha maneira casual esta tarde, preparando un pouco a presentación, descubrín que hai unha especie de biopic. Cinematográficamente eu creo que é moi criticable porque os personaxes están moi estereotipados, nos que aparece por un lado a figura de Thomas Wolfe e o do seu editor, Perkins, creo que se chamaba, que foi quen descubriu a outras voces da literatura norteamericana como Steinbeck, como Hemingway, etc. Entón, daquela, este autor, recordo dun fragmento desa película, no cal o editor dicíalle que era absolutamente imposible o feito de poder editar un libro de 5.000 páxinas. Imaginadevos vos unha traducción de 5.000 páxinas. Comercialmente era inviable. E insistiu, e de feito na última parte da vida do propio Thomas Wolfe, nunha carta que se conserva, agradecelle a orientación ao seu editor porque logrou, sobre todo nos seus dous primeiros libros, ir reducindo ao volume da súa produción escrita e daquela gran parte dos relatos curtos que el publicou ou das novelas breves, esta no fondo unha novela breve, teñen a súa orixe probablemente, aínda que isto habedes de sabelo vos, e probablemente tamén o tradutor desta novela, que quería facer referencia a él, Ignacio Chao, que me parece que fixo un traballo espléndido, cando un lee unha novela na cal tamén se ve esa marca de estilo, pois realmente é moi de agradecer. Entón, daquela, comentarvos que para min a novela foi un achado e unha sorpresa, sobre todo, e vou ser moi breve, por dous ou tres elementos. O primeiro é esa vontade de estilo que ten o autor, algo que non é moi frecuente, sobre todo nos últimos tempos, e que daquela un queda realmente maravillado, enfeitizado, deixase levar. A min particularmente case me daba o mesmo o que contase, polo ben que está contado. Iso por un lado. Logo, por outro, é unha novela tamén moi moderna en canto a súa concepción. A min pareceme que está como dividida en 4 actos, ainda que non se debe de falar de actos porque se trata dunha peza narrativa, pero foi dramaturgo Thomas Wolfe no seu comezo. De feito, el confesaba que se dedicou á escrita para intentar superar os fracasos que como dramaturgo el tiña, non? Entón, daquela, hai certa orientación de carácter teatral, incluso no que é a visión da novela. Son 4 partes, como se foran 4 actos, nos cales hai voces distintas. Entón, daquela, desde un punto de vista literario tamén, vanse complementando todas esas visións. Non quero facer un spoiler, pero na realidade o protagonista é este neno perdido, pero é un neno perdido que realmente pérdese para a vida, non é que estea nun lugar onde a familia non o atopa, senón de alguna maneira este neno o que nos leva é un camiño que o dá de algunhas constantes por parte do autor, que é a preocupación polo paso do tempo e a disolución do tempo. De feito, na novela, en moitas ocasións, tempo está con mayúscula, porque é unha referencia extraordinaria e de reflexión, tanto no comezo da novela, no que aparece unha voz en terceira persoa desde fora, como na parte final na que aparece a voz do propio autor, intentando retomar de alguna maneira, e faino durante algún momento, todo ese tempo perdido, para, ao final, ser consciente de que o tempo xa se foi, xa non vai volver, e que
realmente a única compaña que vai camiñar con el vai ser a soidade, porque tamén este é un motivo, o meu ver, que está aquí presente neste libro. Habería outras moitas cousas que falar, a min chamou a atención o feito de que se desenvolve sobre todo na parte final en San Luís, Sí, aínda que na parte inicial, que é unha reflexión sobre todo sobre un espazo, un lugar, que é a praza, que é unha especie de universo vital do neno, non aparece nomeado, creo, o lugar, e ten unha forte carga de carácter biográfico. sí, O sí. libro e o autor, bueno, el naceu en Asheville, que é unha vila relativamente pequena dos Estados Unidos, que é probable que a comezos de século, onde se sitúa, por volta da Exposición Universal de San Luís, pois esa descripción desa América que aínda ten as cicatrices da Guerra Civil está, porque hai algunhas referencias a iso, está moi viva. Eu, pola miña parte, xa ia concluir, pero non quero deixar de compartir convosco un fragmento moi breve que me pareceu extraordinariamente brillante, porque tamén, e por último xa, porque habería moitas máis cousas que dicir desta novela, e tal vez logo despois Alejandro faga, é tamén unha reflexión sobre a América, sobre Estados Unidos de América. E ela hai un momento, na primeira parte da novela, esa terceira voz, cando está falando do que pensa o neno, que hai unha sorte de metáfora ou de reflexión. Leo vos son 7 ou 8 liñas. E tamén para que advirtades un pouco esa brillantez, o meu ver, que ten que deposita Thomas Wolfe nesta novela. Di así: digamos simplemente que era América, que era o sur, familiar como a carne e o sangue dun home, familiares como as recias ventadas de marzo, como unha gorxa con rasquizo ou un nariz que moquea, como a arxila vermella e a desolación, ou como a abril e a beleza salvaxe. Digamos que era todo isto, recio, amazocado, desolado, encantador, lírico e asombroso. Digamos só que era difícil de expresar. América, bellas paredes de ladrillo, unha tenda de comestibles, abrir e o sur. Ben, e pola miña parte, pois máis nada, agradecer de novo que poder estar aquí con Bosco, con Alejandro, con todos vos. Bueno, doulle a palabra agora. Máis nada, non? Porque chegou a interpelar. Bueno, despois falaremos, efectivamente. Máis nada, polo menos respecto agora da novela, non? Imos complementar o que digamos un do outro. Moi ben. É así, unha das claves da novela curta de Woolf é o marco espazo temporal. É esa América en construción de comezos do 20, en concreto, xa vedes que aparece aí 1904, a Exposición Universal Real en Missouri, en Louisiana. A cuberta está feita a partir dun cartel de época real recurtado para quitarlle aquí o de Missouri e poñerlle os nomes. E concretamente é Ignacio Chao, a quen algúns coñecemos aquí, entre outras cousas, porque é de Vigo. Unha persoa de aquí de Vigo. De Pontedeume, Vigo, pero de Vigo. Foi unha escolla consciente a de Nacho Chao para este libro. Xa fixeramos algo parecido e funcionou moi ben buscando a Meixeiras, o escritor de novela negra, para que nos traducise os clásicos Dashiell Hammett e outro Raymond Chandler ao galego. Fixo moi ben, porque hai que ter unha sensibilidade literaria máis ca unha formación, que tamén. E, sobre todo, hai que ter un dominio na traducción literaria da lingua de chegada e, evidentemente, tamén na lingua de partida, pero non necesariamente tanto. Ignacio Chao é un poeta. Ignacio Chao tamén era traductor durante os anos 2000, fixera moitas achegas, nunca de literatura adulta, confirmeino con el, por iso podo agora ratificalo, que é a primeira vez que traduce algo de literatura adulta. E a nos cheganos este libro por el. Cheganos, e de feito está por aí Calveiro, que creo que Calveiro se adxudicaba o mérito de ensinar este libro a Nacho Chao no seu momento, e Nacho Chao haberá 4 ou 5 anos, nin sequera tanto, haberá 3 anos, falounos, mira, por que non sacades o neno perdido de Thomas Wolfe, que é pequeno, davos para traducilo, porque a súa vez o que non dixen é que Nacho Chao é o meu empregador e tamén o de Isabel, é coordinador editorial en Edelvives. Ten ao seu cargo 7 ou 8 persoas editores, e nós, como colaboradores externos, como traductores, pois traballamos moito para el. Ben, forxouse unha amizade posterior a sermos empregado e empregador, e no momento que el nos falou deste libro, dixen, ese libro xa está en Futuribles noso, tiñámolo nunha carpeta, e de feito creo que teño 1 ou 2 páxinas, mirei, e efectivamente, eu tiña no cartafol de Futuribles, posibles para Hugo e Munin 2020-2025, pois aí estaba, e pensei, vou falar con Isabel, e dixo Isabel, dille a Nacho que o traduza a el, e efectivamente pensou un pouquiño, e dixo, mira, que ti tes sensibilidade literaria, ponte, púxose, e eu creo que o resultado é realmente bo, non é unha traducción literaria de pouso lírico, iso non o pode facer calquera, e creo que a escolla foi boa. Dito isto,
Eu quería engadir tamén que no catálogo de Hugging e Munin é unha novidade, porque non tocaramos ese período histórico da América en construción de comezos do 20. Tocaramos algo previo. Tocaramos a chegada dos ferrocarrís, o cambio de sistema, tocaramos o posterior, a América esa que acaba de mencionar das novelas negras dos anos 29, 30, as primeiras de Dashiell Hammett, varios Estados Unidos e, por suposto, despois o realismo sucio e demais. Pero non tocaramos este momento concreto. E hai dúas obras en concreto, unha delas é A vida na fundición, de Rebecca Harding Davis, unha autora do 19, agora reivindicada polo feminismo. Tamén o seu fillo escritor, tamén lle temos unha noveliña, pero esa xa é máis de un entremese, un divertimento. E esta obra fala da dura realidade industrial e de como esmorecía aquel mundo, pero é previa, máis ou menos uns 40 anos previa, un pouco máis incluso, 50 anos previa. E temos unha segunda, máis interesante, a quen lle gusta a literatura que nos sacamos, eu recomenda vivamente, que é de Willa Cather, que é sobre todo coñecida ela por unha novela que se chama My Antonia. Nos non sacamos esa, que era un pouco demasiado longa, non a podíamos asumir, pero sí Unha muller perdida, do ano 1923, é dicir, unha década anterior a isto, un pouco máis dunha década. Traduciu unha Antía Pérez Xesto, que estudou traducción e interpretación aquí en Vigo, e de Vilalba. Outra comparte co Otón, comparte esa visión nostálxica, a evocación, o paso do tempo, de forma inexorable. Esas son os dous antecedentes que eu vexo claramente no noso catálogo ao Neno Perdido. E dito isto, tamén quería mencionar con respecto ao Neno Perdido algúns autores coetáneos del que o enxalzaron ata a extenuación. O primeiro foi William Faulkner, do cal, por certo, temos en galego O ruido e a furia, creo que en Galaxia, traducido por Xurxo Borrazás. Pois dicía de Woolf que era o mellor da súa xeración. Estabas falando da súa propia xeración. Ou temos a Jack Kerouac, tamén traducido en galego recentemente 2020 por Xesús Fraga, Premio Nacional de Narrativa o ano pasado, ou hai 2 anos, en Calandraca, en Factoría K. De feito, a xeración Beat reivindica completamente a figura de Woolf, que caerá no esquecemento durante décadas. E a él, o propio Kerouac, dicíanlle que era un wolfiano a hora de escribir. E logo hai algúns outros autores xa posteriores, antes mencionei, por exemplo, o realismo sucio, aí está Bukowski. Bukowski reivindicou sobre todo a John Fante, pero tamén a Thomas Wolfe. Ou Philip Roth, que tamén está de hai uns anos, igual xa máis dunha década, de unha traducción de Fernando Moreiras, en Pastoral Americana, tamén en Factoría K. E, bueno, de Bukowski hai cousas de poesía que están como se chama, Paco, Positivas, en edicións positivas. E despois está o noso primeiro título, dos 116 que mencionei antes, o número 1, novembro de 2011, foi Charles Bukowski, e o número 2, Mark Twain. E sacáramos Servizo de Correos. Tamén está traducido Hammond Rye, Pan con xamón, por Eva Almazán, tamén de novo en Factoría K. Era para abrir un pouco e non ir solamente ao catálogo de Hugging e Munin. Bueno, creo que polo momento de Woolf está falado. E vou falar da que traducín eu, que é a que evidentemente a mí máis me gusta, e teño a sorte de que podo decidir en Hugging e Munin o que traduzo e o que non. O caso de Anita Bruckner chega a nos grazas a Isabel Soto, que estará por ali ao fondo, que lle leu de primeiras en Libros de Asteroide Un debut na vida, a súa novela de inicio. Despois gañou o premio Booker con Hotel du Lac, e empezamos a lerlle todo. Bueno, todo. Creo que ten 24 novelas, debemos de lerlle a metade ou se cadra un pouco máis. E eu a primeira que lin foi esta. E volvemos ir a outras, incluso agora volvemos mirar antes de comprar os dereitos ao final, e decidimos que esta era a novela. Entre outras cousas porque fala dun tema moi interesante, que é o nazismo e o exilio, e porque é unha novela completa. Unha vez traducida, unha vez feito todo, descubrimos a través de entrevistas que Anita Bruckner consideraba esta a súa mellor novela con moita diferenza. E que lle daba mágoa é gañar o Booker, que como dicir o Cervantes en lingua española, pois o Booker gañaró por outra obra, non por esta, e ela consideraba que era mellor. Xa vos comentei antes que fixemos a partir deste estudo que hai, fixemos unha entrada na páxina web sobre, certas aseveracións acerca da súa persoa e da súa obra, e fixemos unha segunda, chamada Longa nota do traductor, con algúns dos temas, algúnas das cousas que se repiten e demais. Iso pódese ler, non o vou comentar aquí. Entón, o que fixen foi que outras obras de noso dialogan con esta obra en concreto. Que teño por aquí. Vamos a ver. Dixen antes que o tema é o nazismo e o exilio,
E hai claramente a confrontación do pasado, a superación, a busca de resolución de problemas na raíz, que non sempre se pode, pero polo menos o intento, e aí enlaza claramente cunha obra que antes me preguntaba Gonzalo se nos funcionara, e non nos funcionou nada, vendeu fatal, pero é un novelón, que é O lector de Bernhard Schlink, da literatura alemá. A nos traduciunola Marta Gómez Pato, é unha obra de 1995 escrita por un xuiz, hai unha película que gañou un Oscar con Kate Winslet. É un novelón, a nos funcionanos mal, pero aí a temos no catálogo. Traduciu unha David Álvarez, que é profesor na Escola de Idiomas, e tamén estivo uns anos en Suecia, fixo Pippi Langson para Calandraca, bueno, anda con moitas cousas. Despois hai unha interesante no noso catálogo que, bueno, non funcionou mal, ben tampouco, que é A besta na xungla, de Henry James, non das súas máis coñecidas. Aí fixera eu a traducción, é unha obra de 1903, nos publicarámola en 2014. Previamente había unha traducción feita por Sandra San Miguel, que era unha alumna da Universidade de Vigo que non coñezo para nada. Eu non sabía que existía esa traducción. De todas formas, non ya compraríamos porque é outro estilo, non iría. E tampouco compramos nunca, nin rescatamos sequera. De feito, as veces que nos propuxeron reeditar a Thomas Mann que perder os catálogos que perder os deitos en Sotelo, non o fixemos, ou outras que despois vemos por outros lados, nunca o fixemos, sempre son orixinais. A besta na xungla ten relacións sentimentais a maneira de Henry James, todo misterioso, medio esotérico. No caso de Anita Bruckner non é esotérico, é moi baixado cos pés na terra, pero sí que ten certa aura de misterio. E aí quería enumerar as 10 cousas que cabe esperar dunha novela de Bruckner, que o fixeron dous blogueiros fanáticos da autora, que están por todo o mundo, tamén ten algúns detractores realmente furibundos. Destes señores hai máis dunha década instauraron o Día Internacional de Anita Bruckner e fixeron blogs, brucknerian.blogspot.non sei canto, etc. E dicían que calquera que se achega a algunha das súas 24 novelas hai unha serie de constantes que vai a topar. Segundo eles son 10 risos, que non gargalladas, unha experiencia estética, paseos. Nesta novela está clarísimo, non deixan de pasear en ningún momento por moitos lugares, Berlín, Londres, París, Niza, comida. A gastronomía é importantísima tamén aquí. Un estímulo para reflexionar acerca dun mesmo, non necesariamente baixo unha boa luz, de feito máis ben de maneira negativa. Erotismo, nunca escenas explícitas de sexo, pero o erotismo está de punta a cabo. En esta novela vese en as relacións de todos, dos dous matrimonios, dos fillos, vese a dos fillos a través dos pais, etc. Unha lectura chea de riscos, Zeitgeist, o espírito do tempo, un pouco de Freud. Neste caso hai, creo que 6 soños, algúns deles pesadelos, e un pouco de Henry James, neste caso non tanto. Despois, máis novelas coas que podemos empatar do noso catálogo. Claramente Gobseck. Antes dixen que a primeira novela que leu Isabel Soto de Anita Bruckner foi Un debut na vida. En Inglaterra foi a súa primeira, 1981. Chamouse A Start in Life. Nos Estados Unidos cambiárona a The Debut. E cambiárona porque realmente o que estaba a facer Anita Bruckner era coller exactamente, fusilar o título deste señor, de Balzac. Un debut dans la vie. O mesmo. E de feito, ela era unha estudosa. Seguramente se lestes a parte de atrás veríades que ela ata os 53 anos non se fai novelista. Pero previamente, nesa primeira vida que ela tivera, fora unha eminencia mundial a nivel de historia da arte. Eminencia mundial real, e de feito foi a primeira muller que conseguiu unha cátedra na Slade de Londres, etc., que foi unha tipa moi válida. E interesáballe especialmente o 19 francés, tanto a nivel artístico, pictórico, refírome, como a nivel literario. Hai outro asunto interesante é as traducións de Anita Bruckner. Esta en concreto, Latecomers en inglés, os tardeiros en galego, que non podería ser os tardegos, se alguén o pensou que tamén o tiene que barallar. Os tardegos é que maduran tarde, e sobre todo aplicado ás froitas. Os tardeiros é que chegan tarde. Estes maduran moi pronto, de vez. De feito, son do Kindertransport, matanlles os pais que eran xudeos, teñen que madurar cando son uns cativos. O que fan é chegar tarde a case todo. Este Latecomers, que sai no 88, tradúcese ao neerlandés no 89, comercialízase non como simple literatura, senón como literatura psicolóxica, cousa que empata de novo co tema freudiano. Tradúcese ao francés no 89, tradúcese ao portugués despois no 90, de novo no 90 ao castelán,
o grego no 91, o alemán no 91, o xaponés no 92, ata onde eu sei, o italiano no 2000. Despois chego o galego. Seguramente perdín algunhas porque, claro, hai linguas que xa non controlo tan facilmente de como chegar. E digo isto porque despois eu no cotexo, no que se chama a segunda traducción, en traducción literaria sempre hai unha primeira traducción xeral, onde queda máis en bruto, non sempre, pero moitos traballamos con esa fórmula, máis en bruto, e despois é cando se púen, cando se resolven dúbidas, cando se as consultas e cando se fan, e aí faise normalmente cotexo con outras linguas que domine ese traductor. No meu caso, tiña de cotexo a versión en castelán e a versión en francés. A castela copiou un pouquinho do francés, pero bueno, ben, e logo atopei tamén a portuguesa. Foron as tres que manexei pro cotexo. A gasa portuguesa, que era demasiado fiel e non se entendía nada, as outras dúas eran moi boas. E digo isto porque tamén é moi interesante ver como as linguas xermánicas copian o título cálcano, latecomers, pois pasan así escrito en neerlandés e así escrito en alemán. En cambio, ningún dos 4 previos ao galego se atreve, senón que buscan fórmulas alternativas. En francés chámase A Porta de Brandenburgo este libro. En castelán, Soidade de Fondo. En portugués, O Tempo Esquecido. E en italiano, Nostalgia. Bueno, moi curioso, pero nós temos os tardeiros, e de feito hai varios momentos onde se explica por que son tardeiros varios dos personaxes. En todo caso, no descargo destes traductores, que para min tamén están interesantes os títulos, e tamén o barallei eu, non é que me vaya aquí como son o pioneiro. O interesante disto é que unha das cousas que se lle apuñan como negativas a Anita Bruckner era a súa forma de titular. Que eran malos títulos. E de feito ela recoñeceu nunha entrevista que sí que eran malos títulos. A outra era que facía variacións sobre o mesmo tema, que eran as relacións humanas. Pero bueno, iso realmente todos están escribindo o mesmo libro, escriban o que escriban, un libro ou 55. Outra novela moi interesante do noso catálogo que recomendo vivamente e funcionou normal é A impaciencia do corazón de Stefan Zweig. Se cadra non tan coñecidas como outras máis pequenas, é a máis longa, un tochazo de 480 páxinas na nosa edición, máis texto corrido, grandes parágrafos. É unha novela de 1939, traduciu unha tamén Marta Gómez Pato. E menciono esta en concreto porque Anita Bruckner tamén tivo unha faceta de crítica literaria para revistas británicas. Deixouno en 2011. En esa última edición, ela facía normalmente unha vez ao ano os 4 ou 5 libros que lle interesaran. Entón, bueno, como se nos pone, a min este ano gustoume tal cousa. En 2011, a obra que menciona que lle parecera con moito a mellor era A impaciencia do corazón. É dicir, non a lera cando ela fixera latecomers, pero claramente teñen un tema en común, que son as relacións humanas e a análise das personalidades. Seguidamente, pola súa condición de novela total e polo gusto de Bruckner polo galicismo e polo francés e por todo, está a nosa novela seguramente no podio das 3 mellores, A educación sentimental, que sacamos en 2022, traducida por Isabel. Nesta en concreto, Anita Bruckner non menciona a educación sentimental, pero ten un papel clave no personaxe de Yvette, dunha das mulleres que case é tan protagonista como a eles, Madame Bovary, que xoga a ser un contrapunto. Seguidamente, menciono A Contrafío, de Joris-Karl Huysmans, tamén do 19, creo que en 1984, e a dicir 85, que é a Biblia do decadentismo, e que Bruckner analizara na súa etapa previa, antes de escribir, conxuntamente con moitas outras obras do 19 e que consideraba das mellores. E logo Anita Bruckner era moi amiga íntima, comían unha vez ao ano, de Julian Barnes, que dicía de Bruckner que falaba igual que escribía, cousa que debía ser unha auténtica delicia. E de Julian Barnes, que xa non está no noso catálogo, está no catálogo de Rinoceronte, a novela de Arthur E. George, que fora, bueno, é moi boa, tamén traduciu na Xesús Fraga, e ten unha estrutura ata certo punto similar a que ten aquí, de dous xogos, de xogos de contrastes. Dito isto, vouche facer algunhas preguntas para non atosigar con tanta cosa, mas eu tendo a falar rápido. E queríache preguntar, Moncho, sí. Sei que me ias preguntarte tamén algo, pero... Tamén, sí. Pero teño aquí algo con respecto a antes dixen que Moncho non puidera vir a presentación esa que fixeramos de Isabel Alonso, Santiago, de sí. Morrerei outro día, que traduciron Isabel e Xavier Rom.
pero quería preguntar, porque sei que o puxeches no club de lectura dos rapaces. Sí, no, sí, como lectura prescrita, obrigatoria. Sí, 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 anualmente. E moi contento de... Bueno, eu non sei, aquí teño unha alumna, non sei se a liches o ano pasado. Líchela. Que Que remedio, non? Pois, dime, sí. E a miña pregunta era se Sí. percibes algunha diferencia na percepción que ten o alumnado da literatura traducida ao galego con respecto á literatura originalmente escrita en galego. Pois, logo despois Noelia pode dicir algo tamén da súa propia experiencia en canto a lecturas prescritas, non, no instituto. Eu teño que dicir unha cousa respecto, bueno, son regularmente 3 libros un libro por trimestre e desde hai un par de anos ou 3 sempre estou poñendo este libro en primeiro de bacharelato de Isabel Alonso, autora que eu descoñecía, souben dela a través do voso catálogo, como me pasa en moitísimas ocasións, pero que é unha novela que vina operativa desde o punto de vista da reflexión arredor da historia basicamente a través dun personaxe pois desde os anos 20 ata a posguerra e sobre todo o que ten que ver coa vivencia, non, da guerra civil desde unha perspectiva evidentemente pois moi activa e moi reivindicativa. Agora ben, cara ao meu alumnado eu teño que explicar que se trata dunha traducción porque non son conscientes en absoluto, é máis no apelido o ver Alonso, pois xa non hai ningún tipo de problema. Isabel, e como aínda que o escribe con dous L's a francesa, pero en fin, eu creo que non se repara demasiado nese feito. En moitas ocasións son eu quen di, bueno, atención, trátase dunha traducción, está feita por estas persoas, é un original que estaba escrito en francés, original, na lingua original, e falolles un pouco da autora, etc. Pero a percepción de chegada cara ao alumnado é bueno, como se trata dun libro de Marcos Calveiro ou dun libro de Pedro Feijóo, é dicir, non hai esa percepción. Supoño que sí, non sei se queres intervir, Noel. Pois sí, a ver, eu considero que chegar a ler un libro e non darte conta que unha traducción está bastante ben, a verdade, porque moitas veces sei de outros libros que notase moita traducción porque baixa moito o nivel e hai cousas que o mellor non cadran. A mala traducción, ou unha traducción mellorable, non? Sí, claro. Hai cousas que o mellor pois cambian o sentido e demais, e chegar a ler un libro, é dicir, pois podría ser unha novela dun autor daqui e de repente que che digan que é unha traducción, pois o flipas un pouco no feito de que parece escrito por unha persoa galega. Sí, ás veces teñen esta sensación cando eu descubro, cara ao final, ao mellor, despois de que o lesen que se trata dunha traducción, quedan sorprendidos. Entón, supoño que é unha boa cousa tanto para vos como casa editorial como para o traballo tamén que realizades tanto coa escolla dos tradutores como pola revisión e o puimento ao que facía referencia, que son unha cousa que se nota moito nos vosos libros. Sí. E eu estou moi satisfeito de poñer esa novela. Hai algún compañeiro ou compañeira túa, non sei se che gustou ou non, pero que non lle gusta moito, porque gustalles outras novelas de tipo romántico, de misterios, de aventuras, etc. Pero bueno, creo que está ben tamén abrir as posibilidades ao coñecemento deste tipo de novelas. Esa é Guerra Civil e os malos gañan. Efectivamente. Eu aproveitaba isto porque logo tamén agora falando da traducción e das boas traducións, as malas traducións, as diferenzas entre unhas e outras. Outro punto característico da nosa editorial é que nós sí que tratamos de traer algunhas obras que non están en ningunha lingua. Nos trouxemos algo do bretón, foi moi difícil porque houve que fiarse dun informe de lectura, trouxemos directamente do dinamarqués, non estaba traducido en ninguna lingua, e despois trouxemos algunhas que non estaban en ningunha outra lingua ibérica. Nesta concreta non está traducida, está en francés, pero non estaba en ningunha outra. E así ata un total de entre 15 e 20 son os meus cálculos facendo ali das que tivemos que... E iso normalmente nas nosas competidoras non, está case todo no mercado en castelán ou acaso no portugués. Pero no noso caso facemos ese esforzo, que é un esforzo que verdadeiramente é un esforzo porque implica certos riscos, e porque non tes un cotexo, porque non tes unha segunda... E non todo o mundo pode facelo. Parece que me estou botando flores ou que nos estou botando flores, pero é unha realidade. Temos 15-20 obras que non están en ningunha outra lingua. Teño máis preguntas. Eu tamén, algunha para ti. Eu quería, aínda que eu formo parte tamén de alguna maneira do que pode ser a resposta,
desde o vosso punto de vista, como considerades a recepción nos medios, tanto das vosas traducións como en xeral do mundo da traducción? Oxe, xa sei máis ou menos o que vas dicir, pero en fin. Bueno, escasa. Moi escasa. Moi escasa. Con salvidades como Cartabón. No caso das librerías, con salvidades como xornalistas concretos que conseguen meter a peza, inda que sexan de 35 segundos, e con salvidades de algunhas editoriais que lle dan un espazo que están a promocionar. Penso, por exemplo, agora que dixen que Nacho Chao era o meu empregador, non recordo que libro... A Sereiña de Andersen, que está ilustrada por Benjamin Lacombe. Pois Mavi Doñate, a quen teño por unha moi boa xornalista de televisión española que estivera na China un montón de anos e agora creo que está en París, pois fixo unha peza de 2 minutos para a Radio Televisión Española no telexornal, no da o mediodía, Carlos Franganillo. E, mira, pois está aquí o libro este que traducín de Andersen. Carallo, que me levou un montón de tempo, que non, pero a min tardo 5 veces máis traducir do dinamarqués que do inglés. En 2 minutos e medio que tivo, en ningún momento se mencionou que iso estaba traducido nin por quen. Solamente se dixo que estaba dende original. Home, pois... non é por ego, que de feito ata prefería que senón despois veñen as culpas. Pero, bueno, non foron capaces. E isto é un pouco representativo. Se unha persoa boa, porque eu teño por unha xornalista moi boa, non foi capaz de darse de conta que en 2 minutos e medio podes meter un segundo de mencionar o nome do tradutor, como non serán os outros? Sí, eu nisso estou moi de acordo contigo e é unha cousa que desde hai moitos anos eu cando menos intento coidar particularmente, que é citar cando menos o nome da persoa responsable da traducción, porque creo que ocultalo é de alguna maneira pois tamén ignorar un traballo que é tamén creativo, que vos vou contar, non? Porque está esa parte tamén. Agora chego a segunda parte polémica porque aquí son minoría dentro do meu sector. Agora hai a reivindicación de visibilidade nas cubertas. Sí. Que nos poñan aquí. Fai no Factoría K, fai no Galaxia, non sei se o fai agora tamén. Pouca traducción facedes vos, pero Rinoceronte facíao e quitouno, e nós non o facemos. O meu entender, entendo a reivindicación, ata podo compartir unha parte. O que pasa é que eu creo que é un equipo, hai un revisor, hai un corrector, ás veces hai un segundo corrector, hai un editor ou editora de mesa e hai un traductor que non sempre responde ben, algúns responden mellor que a outros. Nós temos o caso, en 34 que tivemos, pois máis ou menos a metade son profesionais, a outra metade hai que dar axudas de moi diversa orde. Eu creo que o lugar son os créditos. E nos créditos podes poñer non só o tradutor, senón tamén o corrector, senón tamén o revisor, senón tamén o maquetador, o ilustrador, etc. Pero xa digo, estou en minoría. Isto que me caían pedras polo meu lado, porque sei que os traductores agora a reivindicación é esta. Tamén é porque se liga as tarifas. O que pasa que temos outro problema moi importante. As tarifas de traducción. As tarifas de traducción, e me preguntaba outro día o meu pai, que se me pregunta por cartos. Canto gañas? Bueno, pois entre 8 e 17 euros. Entre 8 euros por páxina e 17 euros por páxina. O que pasa que eu non lle podo cobrar, así o vexo eu, o mesmo a unha persoa que vai a tirar 200.000 exemplares, os Asterix, que os de Delvives, que van tirar 15.000, ou unhas persoas que vayan sacar 250 ou 300 exemplares, como é o noso caso. O Rinoceronte hai pouco dicía que o de A Fantasma de Canterville, a enésima edición, pon atrás un colofón, esta edición constou de 150 exemplares. Ben, correcto. Se a min me paga a administración as tarifas, eu podo dar 14, eu podo dar 15. Se eu asumo todo, como é o noso caso, que o 90% dos libros están sufragados enteiramente por nós, en función das leis do mercado, non podo pagar 14 euros. Eu podo, como estamos agora, pois a María Reimóndez está a facer un libro, pois pactamos 10 euros cada 2100 caracteres. Estou facendo eu outro para Kiko da Silva, pois delle esa tarifa, 10 euros creo que son cada 1800. Calandraca, que pode ter, aquí está en Gonzalo e Silvia é editora en Calandraca, a súa filla. Que sei que bueno, pois 11, 12 euros. Pero non estamos a falar sempre igual, entón eu esta cousa de reivindicar, pero sen dar a solución, se eu teño 200 lectores e non dá máis, entendo que a precariedade é moi fodida, Eu entendo o primeiro, porque ademais a sufro. O que pasa é que aquí o problema é de todos. Non é fácil subir as tarifas. É moi fácil co diñeiro público. Se eu presento 19 obras e as que me dean o diñeiro eu saco eses libros, claro, faltaría máis, así tamén o fago eu.
que esa é outra, a administración, pero bueno, esas temos máis preguntas, non sei se quererás despois, ademais eu acéndome nestas. Sí, en vez de deixar así un pouco incógnita, porque a mellor aquí hai persoas que non Claro, saben un pouco sí, iso, igual, non igual estaría de fundo máis un pouco a temas non, máis... que formularas un pouco desde o teu punto de vista a cuestión das axudas Sí. a traducción, que tivo certa polémica hai algún tempo e tal, pero bueno, creo que é interesante tamén poñer o tema en riba da mesa, non? Mira que isto queda grabado todo, Sí, sí, Pero sí, non ben, é- sabemos, pero... Seino que despois hai quen vai mirar a ver que se solta, ningún problema, porque todo isto é certo. Antes había unhas axudas a grandes proxectos, antes estamos a falar de hai máis de 12 anos. Nos xa non chegaramos. Pero, por exemplo, Galaxia, creo que o de Ulises, o sacarades, é de 2013 cunha axuda a grandes proxectos, que daban 10.000 euros para grandes obras. Pois mencionei eu antes a Impaciencia do Corazón de 480 páxinas. O Flaubert, 540. Esas axudas desapareceron. Tan pronto como chegou o señor Feijóo e o Partido Popular, esas liquidadas. Quedaron despois as axudas á traducción, mesturadas con edición durante moitos anos. Logo separáronse recentemente, xa hai unhas de edición e hai outras como foran anteriormente, pero houve uns anos aí de caos. Nestas axudas da traducción cambiaron unhas 5 veces nos últimos 10 anos, 12 anos. Agora mesmo non pagan o completo, soamente estamos a falar de que paguen a tarifa do tradutor. E agora mesmo admiten, bueno, pois outro día aparecía en Biblos, vou poñer un exemplo para que sexa máis fácil de entender. Outro día aparecía en Biblos García Márquez, Sí, o amor nos tempos do cólera, sí. en galego. Pois esa levou unha axuda de 1.700 euros. Do castelán ao galego, que, bueno, non o sei, non vin a traducción, mirareina. Tampouco. Pero do castelán ao galego. As obras completas de Pardo Bazán, tamén, pagouse para que se traducise ao galego. Unha editorial dunha señora que non se dedicaba a edición, creou unha editorial máis ou menos 6 meses antes das axudas e presentou 20 libros, deronllos todos, levou 25.000 euros. Unha señora que ademais estivera no cárcere, pero bueno, por estafa, pero dá igual. E iso, por suposto, puxos en coñecemento da xente da Xunta. Nós non somos árbitros. E esta frase é literal a min. Nós non somos policías. Non somos policías. Bueno, correcto. E eses libros onde están? Os 20 libros. Non recordo o seu nome. No, digo, pero chegaron a editarse. Chegaron a editarse algúns, non todos. Pero, que sucede? Que tampouco ten sentido que nós, por suposto, tratamos de facelo por diferentes vías, falando coa administración, fomos a través da Asociación Galega de Editores, a través da Asociación de Traductores Galegos, fomos independentemente, nada, aquilo era como a falar como cunha parede ou peor. Finalmente, agora mesmo, aquilo é unha merenda de negros, e as axudas á traducción non se dan aos libros que se teñen que traducir, danse o mellor postor ou o que foi máis listo e que consegue sacar o diñeiro. E, por suposto, logo foron minguando de ser os 300.000 euros que houbera, creo que un pouco máis co bipartito, creo que un pouco bastante máis. Agora mesmo están en 200.000 euros, e na última, para que vexades ata que nivel de inmundicia administrativa chegamos, dos 200.000 euros quedaron 50.000 sen repartir, porque formularon mal as bases. E, por suposto, unha demanda nosa era que se separase as axudas do galego cara afora, de autores galegos cara afora, das de literatura universal para traído ao galego. Bueno, dixeron que sí de palabra, o ano seguinte seguiu estando igual. E, de feito, agora non hai intercomunicación. Por outra banda, afortunadamente, no noso caso Hugin e Munin, creo que somos os únicos, pode haber alguén máis, pero creo que somos os únicos que non temos ningún tipo de axuda a gas de maneira moi puntual. Ata a educación sentimental, que nos custou soamente a traducción 6.300 euros e a Xunta deu 4.000, ou seja, houve que asumir os 2.000 e pico máis despois todos os gastos de impresión. Antes dese levábamos 35 sen ningún tipo de axuda en ningún nivel. E, por suposto, o que nos facemos é o legal. Nos collemos a axuda que dan á traducción e iso pagase o tradutor. Que me presenten os papéis do resto. Creo que non se fai así sempre. Estou seguro. Esa é a situación. Pero xa digo, non, agora falo porque falo de todo, mesmo se queda grabado. Pero non é un tema que a mí me incumba, porque nós non entramos por aí, vamos por outro lado.
Por que podemos funcionar? Grazas a unha base de 100 suscriptores, de cento e pico suscriptores. Grazas a librarías como Cartabón, que xa digo, nos vende moito, nos vende ben, tamén cunhas porcentaxes altas, pero moi ben. Ou Couceiro en Santiago de Compostela, ou Follas Novas, ou Lila e Lilith, libro literatura máis feminista. Hai unha serie delas que sí, pero a maioría somos invisibles, absolutamente. Pero pódese resistir con mini equipos. Neste caso estamos a falar de 2 persoas profesionais que a súa vez teñen outros traballos de traducción, pero outros traballos para outras editoriais. Senón sería difícil. E minimizando gastos. A maquetaxe facémola nós. As ilustracións de cuberta, aquí non se pagou un ilustrador. Non hai ilustracións interiores. A corrección, un de non los tres, facémola. Ás veces pedimos un traductor, un corrector externo, pero non é o habitual. Minimizar todos estes gastos dache para resistir. Resistir quer dicir máis ou menos ser mileurista a nivel de editor. En esa resistencia da que falas, que é moi interesante o que dis, como influe, unha vez falámolo hai algún tempo, a subida de prezos, do papel, de todo o que ten que ver co proceso de edición? Supoño que iso, eso para vos será unha preocupación constante. Tremendo. Anita Bruckner, 320 páxinas, xaneiro 2023. Flaubert, marzo 2022. Isto custa máis que o de Flaubert. E ten 200 páxinas menos. Subiu máis ou menos un 40% no último ano. Pero non só iso. Por exemplo, nos facemos envíos con Hal Courier. Facemos case todas as mañás, temos 2 ou 3 paquetes que facer. Hal Courier estaba a 4,10 o envío, ata 5 kilos. No noso caso, cada un pode pactar, claro. Agora creo que está a 5,80 pola gasolina. As embalaxes, os cartóns. Hai 2 anos escasos, creo que pagar a 0,31 por cartón de embalaxe. Acabamos de comprar, non sei se eran 0,68 os cartóns de embalaxe. O papel, nós non cambiamos, mantémolo o papel, pero se vos fixades hai moitas editoriais, igual é o caso de Galaxia, pode ser que está rindo, que cambiaron de papel interior ou que cambiaron de cubertas. E de feito agora chamante, esta mañá antes de vir recibín da imprenta Mundo da Coruña. A ver se nos interesaba, ao final non puido ser porque non fan cosido, nós agora facemos cosido, que máis ou menos supón 20 céntimos máis por libro, no canto do fresado, de que vai así, colado. Pero sí, a diferenza é abismal. De feito, xa digo, agora seguimos cos 116 euros da suscripción anual, pero pro ano é inviable. Haberá polo menos os 122, 123, sí, así. E os prezos dos libros, aí é outra, xogamos como lles pasa, como din que lles pasa ás eléctricas, pero nos pásanos de verdade. E este libro está a 15 euros. Non é lóxico, este libro teria que estar a 20 euros, 19,50, 20,50... Bueno, está un pouco máis barato porque como a traducción eu mesmo non a cobro na miña editorial. Que sucede? Que cando pactamos foi hai 2 anos. Pactamos a compra de dereitos hai 2 anos. Si podía estar a 15, podería estar a 16,50. Entón, isto xa vai a perdas. Este xa vai a perdas. Se conseguimos reedición, non. Aí será cando gañemos. Bueno, non sei se respondín... Sí, por suposto. E outro tema tamén que me interesa desde o punto de vista de coñecedor tamén da vosa realidade, como é o proceso de planificación que facedes? Porque traballades en vista a 2 anos, se cadra, 3 anos... A 2 anos vista. 2 anos. 16 libros da colección principal máis 3-4 da colección paralela. Ben é certo que no pasado ano foron tan grandes os libros da principal que optamos por non meter nada na paralela e hai 5 libros en cola de espera, e tamén porque son moito máis custosos. Pero traballamos a 2 anos vista. Houbo 3-4 anos, dende 2018, onde dábamos o 80% fora, contratábamos fora. Antes mencionei que María Reimónez está a facer unha obra. Non sei se dixen que era dunha autora contemporánea, tamén houbo que pagar os seus 650 libras, escocesa. E canda esa, seguramente o teu fillo en breve terá algunha outra encarga, hai, pois iso, ata 16 persoas, non necesariamente 16 persoas, pero si 12, 13, despois nos facemos o resto. Ou agora está pendente, estamos en maquetación xa case engaleradas, os 2 libros seguintes, unha obra do sueco traducida por Marta Dahlgren, que quen nos fai todo, unha profesora xubilada da Universidade de Vigo, e outro de Alfonso Blanco, que quen nos fai do grego moderno, non do grego antigo. Sí, temos todo distribuído. Claro, nos sabemos que 2 meses e pico antes de que estea o libro en circulación temos que recibilo. Hai veces que chega, e tan pronto chega un
entra en momento de tranquilidade porque aquilo chega perfecto, e hai outras veces que non, que hai que refacer a traducción. Un misterio. Tamén, por outra banda, quen repite ata 7 veces é porque o fai ben. Algúnas veces que non, é porque ou non nos coaligamos ben ou porque o que nos mandaron non foi tan bo. E logo, sobre todo, nas linguas de poder, francés, italiano, alemán, castelán, bueno, castelano non so caso, inglés, nas linguas de poder, aí hai máis oferta para escoller entre os traductores. Cando necesito unha persoa do bretón, ata onde eu sei, bueno, coñezo unha, para ser capaz de facer unha narrativa, un profesor daqui da Universidade de Vigo, Neil Baxter, inglés, el. Ou do sueco, bueno, pois hai algunhas, pero xa hai menos. O necesitaba o dinamarqués, pois tiven que me poñereo, que me fai pouca graza, pero porque me leva moito tempo. Claro, todo depende de que pidas. E logo tamén dou outro dato, o inglés e o francés supoñen o 50% da nosa produción. A literatura francesa ten concretamente 30 libros que sacamos. E a inglesa máis, case 40. Había unha cuestión tamén por aí destas que falamos así para poñero en público, para dialogar, no que falabas da mala praxe no que son as políticas de traducción, que non ten que ver con isto que comentamos antes, que é a praxe nas axudas de carácter institucional. Que nos dis disto? Digo intrusismo. E intrusismo non implica ter un título, ni moitísimo menos, faltaría máis. De feito, Ignacio Chávez, xornalista, ata onde eu sei non ten necesariamente algo que ver. Antes mencionei tamén a Meixeiras, que tamén o é. O Alfonso Blanco, acabo de mencionalo, o de grego, ele é latinista. Non, pero bueno, sabe grego moderno, funciona ben, ten unha sensibilidade literaria e funciona. Intrusismo é unha persoa que non sabe que lle apeteza a estas alturas da película, que non estamos no ano 81, claro, nin no 76, o 95% da produción editorial literaria de traducción está feita a partir do Estatuto de Autonomía. Non estamos na etapa previa, estamos nun momento onde xa hai unha profesionalización. O voluntariado ten unhas canles moi concretas, non pode aspirar a competir con editoriais profesionais, sexa Rinoceronte, Irmás Cartonea e de editorial Factoría K ou Hugin e Munin. E, por suposto, as dúas grandes, pero están fora da traducción ou non tan metidas. Entón, que me apeteza facer os poemas de Rimbaud por enésima vez e poñerse... Bueno, sí, pero non podes aspirar a coller o espazo, por suposto, non podes aspirar a chuchar do teto público dos cartos. Iso non é, se o quere facer, fágao. Pero aquí hai uns procesos. E logo tamén está a cuestión da autoedición. Hai pouquiño había unha entrevista a Valeria Chiompi do grupo Anaya de Alianza, onde dicía, que lle parece a autoedición? E dicía, eu faría unha cousa, todos os que deben de autoedición sacaríalles o que nos corriximos do que nos chega. Pois aquí pasa algo similar. Cantas máis mans vexan un texto, cantos máis ollos o miren e por máis procesos pase, maior vai ser a garantía que lle chega ao lector. E isto en traducción multiplícase exponencialmente. Hai un montón de procesos. Mesmo se non che mandan as cousas, porque eu tamén, por suposto, traballo con algunhas que non me volven mandar nunca o libro e solamente o ves... Pero sei que houve unha xente despois e sempre o melloraron. A mí nunca se me deu o caso que me escarallase algunha cousa concreta, moi concreta. Pero que me escarallasen un libro, iso non se dá. Sempre é para mellor. Cantos máis ollos, moito mellor. E iso, en que non estea profesionalizado, xoga a contra. E en Galicia, dende o meu punto de vista, temos agora unha especie de vaga de entrada na traducción, porque hai un diñeiro onde todo se desvirtuou e hai quen... Bueno, hai editoriais que non son editoriais de traducción. Creo. Tamén queríamos abrir... Non queríamos pasar da hora, xa estamos na hora. Pois 5 minutos, non sei se queredes comentar algunha cousa. Se non teño un par de cousas eu sobre Anita Bruckner, en concreto. Sí, pues... Non, pero como é que é sobre o logo da editorial que tiña anotado nunha senda, ese non me lembro, quería que me volveras a contar o que representa. Hugin e Munin, os dous corvos da mitoloxía nórdica de Odín, e Huske et Huske, en dinamarqués quere dicir lembrar, memoria. Munin, mint, como en inglés mind, mente, bueno, dixen ao revés. Huske, memoria. Memoria, creo, sí. E outro, non sei se está por aí Isabel. Isabel está ali, pero está un pouco despistada, parece. Hugin e Munin. Et Huske, bueno,
Memoria e pensamento. Memoria e pensamento, Mint e sí, pensamento. sí. Mind en inglés, mind en bello Sí, nórdico, sí. pensamento. Eran os dous corvos de Odín que saían ás mañás, recompilaban as novas que pasaban e pola noite volvían e contábanlles que sucederá durante o día. E isto podese ver en multitud de lugar. Aquí, de feito, non se sabe tanto, pero para eles é un lugar común. É como chamarse Follas Novas. Que vos gusten as cousas de fantasía e está Xogo de Tronos, que teñen sempre no ombreiro eses corvos que levan as mensaxes, e iso está inspirado claramente A en serie Who. Vikings tamén aparecen con Vikings, moita exactamente. frecuencia. Vikings, sí, sí. Eses dous son. Nada a ti. E quería dicir tamén no caso de Anita Bruckner, volvo cara atrás, perdoade, unha teoría que teño eu con respecto aos nomes. Non sei se xa leríades a novela algúns de vos. Pois entón casi non o conto, porque se non o lestes Eu non a lín, pero vou teño moitas buscar- ganas de lela, Non, pois francamente. nada, pois As cousas dadelle. como son, despois de todo o que dixeches. Solamente estade atentos aos nomes das persoas, porque para Anita Bruckner, ela mesma non era Bruckner con dous os. Ela cando chegou era Bruckner, B-R-U-C-K-N-R, porque era filla de dous inmigrantes poloneses. De feito, o seu pai tiña un nome polonés, cando chegou a Inglaterra cambiouno a Newson, novo fillo, como adoptar unha nova identidade, e en case todas as súas novelas aparecen alcumes, hipocorísticos, nomes que non se corresponden, xente que cambia de nome, e iso forma parte, ten unha carga simbólica moi importante e forma parte da forxadura da personalidade. E inda que non o lín en ningures, estou convencido de que os dous protagonistas, Hartmann e Fibbage, para min remiten, son nomes xudeus, vou non dicir o final, para min son nomes de orixe xudía. Hartmann, de raíz alemá, o meduro, que o que de feito é o sólido dos dous, e outro é Fibbage, que a min me remite claramente a feeble, a feble, a unha persoa vacilante, apoucada, funciona bastante ben coas súas personalidades. Igual é lucubrei demais, de feito non escriben en ningures, nin sequera no que puxe na web, porque non estou seguro e non o atopei. Pero lendo a esta señora e falando dos nomes, digo, bueno, pois está clarísimo que nestes dous é así. E hai algunhas outras cousas, pero bueno, xa as outras cando leades. Quería dicir tamén, para acabar coa miña parte de Bruckner, que eu sexa consciente, levo algo máis de 150 libros traducidos. Un pouco máis da metade cara ao castelán e a outra metade cara ao galego. O 90% deles dende o inglés. Que eu sexa consciente, soamente me obsesionei, e tendo a obsesionarme coa literatura, con 3. Un foi para a Alianza a biografía musical de Prince. Cando morreu Prince encargaronme a súa biografía. De feito, están por aí Ángeles Solina, amigos meus, saben que eu falaba de Prince. Eu sabía o básico de Prince, despois partiu un fenómeno. A outra foi unha para Calandraca, o quinto en cuestión, de Robertson Davies, un canadense, unha obra para min redonda a nivel novelístico. E a terceira, que a min me ten obsesionado inda hoxe, que me encantaría que me conviden a un libro, a un club de lectura onde todo o mundo o lese para poder falar deste, é este libro, Anita Bruckner, que é unha auténtica fenómena. Pois dou fe da túa obsesión, porque a única vez que me recomendou vivamente un libro, non o podes perder a lectura, foi o quinto en cuestión. E francamente agradecincho moito, porque para min foi unha lectura extraordinaria dun libro do que aprendín moitísimo desde o punto de vista da creación literaria. Sí, circular, sí. Circular. E se falas con tanto entusiasmo deste libro, pois xa sabemos o que nos queda. Sí. Xa sabemos o que nos queda. Bueno, pois nada, moitísimas grazas a ti, foi un placer, grazas a todos vos. Non sei se hai alguén que quere intervir. Marcos, dinos algo. Como están as cousas das traduccións en Galaxia? Porque as grandes editoriais generalistas, eu podo coñecer un pouco máis xa de Xerais, botou certo freo, non? É dicir, non hai... No, foi por circunstancias. Nos temos ahora, recibí na OSE, que vamos a publicar o Doutor Cibago de Pasta. Ah, moi ben, bueno. Bueno, sacastes a de Darío Xoan Cabana e pouco. Levábamos desde o ano pasado coa traducción medio parada, pero por cuestións do tema da guerra, dos embargos, por problemas co traductor, que hasta casi hubo que liberalo de ir reclutado a Ucraína. E hubo que acreditar que tiña un traballo con unha empresa europea para que non o reclutasen forzosamente a ir á guerra de Ucraína. E, bueno, hubo que facer incluso trámites desde a editorial coa embaixada de Fran Castro, noso editor, coa embaixada de España, para justificar que tiña un traballo aquí e que non o reclutaran. E mandoume hoxe a traducción, a primeira, a versión definitiva, e será unha que sairá
agora este ano. É un libro longo, hai un proceso de revisión longo porque o libro é longo, e do que teño en carteira para o ano que ven, cala a boca. Segredo de editor, pero algunhas cousas teño por aí, sobre todo de literatura, de algunha muller da literatura clásica do XIX anglosaxona. A ver se ao final sae, e ando aí con algunha cousa máis. Pois moitas grazas a Bueno, todos. pois nada, moitísimas grazas.